O libro do que vos veño a falar titúlase Mamá, quero ser Ziggy Stardust. Aine era unha nena trans a que lle encanta cantar e bailar e xunto co seu amigo imaginario Thomas logrará ser quen quere ser. Todo isto comezou cando os pais de Aine a levaron de vacacións a unha exposición sobre Ziggy Stardust. A partir dese momento, Aine é cando descubre que ela quere ser un neno e co seu amigo imaginario Thomas poderá superar este reto. O camiño non será doado xa que moita xente lle pon obstáculos, pero grazas ao apoio de súa nai, súa tía e o marido de súa tía consegue saír adiante. Iria Misa naceu en Gondomar en 1983, ten 37 anos. É licenciada en Filoloxía Inglesa pola Universidade de Vigo e profesora de ensino secundario. Agora mesmo vive en Baiona. Como narradora publicou Xa non estou aquí co Premio Jules Verne de Literatura Xuvenil 2017. Segredos no solpor e Mamá, quero ser Ziggy Stardust, finalista do Premio Agustín Fernández Paz de Narrativa Infantil e Xuvenil pola Igualdade. O ano pasado gañou o Premio Agustín Fernández Paz co seu libro A cidade do átomo. Resultoume bastante fácil de ler. Encantoume por como Fran defendeu a Aine, como Aine e Fran lles plantaron cara aos remes e por moitos máis motivos. Eu anímoos a lelo.